Saúdos e boas noites, Galicia. Xa estamos de ruada. Gracias. Xa estamos de ruada, como todos os venres, e hoxe nunha ruada moi especial co pensamento posto en Lugo, onde viven as festas do San Froilán. Na ruada de hoxe vai haber beleza, vai haber parrafeos de abondo cos nosos invitados e moita música da nosa. Mais imos xa coa música que nos trai desde Lugo, porque hoxe os artistas van ser todos de Lugo, que nos trai desde Lugo unha gran acordeonista, cando aínda neste plató da Televisión de Galicia resoan os ecos do éxito acadado a pasada semana por Diosiño e os seus amigos. Miñas donas e meus señores, entremos xa na ruada deste venres da man de Begoña e o seu acordeón. Begoña e o seu acordeón. Begoña que seguirá tocando para a nosa ruada dentro de uns momentos.